Imos comenzar xa. Grazas a todas e a todos por acompañarnos nesta tarde de diluvio inesperado. Hoxe presentamos xa o 6º capítulo da colección de podcast Aquí faltan páxinas, que como moita xente xa sabe, porque xa van 6 presentados, pois ten como obxectivo dar a coñecer as historias de grandes mulleres galegas extraordinarias que non sempre saen nos libros, porque nos negamos a asumir e admitir que se siga ensinando nas escolas con libros de texto donde hai un déficit alarmante de referentes femininos. Non o aceptamos, sabemos perfectamente que o mundo non está construído só por homes, aínda que o pareza neses libros, e a nosa misión é ir sacando a luz pois capítulo a capítulo con esta colección e esperamos que non sexa a única que teña continuidade pois as historias de grandes mulleres. Hoxe temos con nós a deputada Ana Mejías, voulle dar a palabra e despois a continuación presentareivos a Cristina, que é a nosa relatora, a nosa experta, a que nos vai contar todo sobre Antonina Sanjurjo. Gracias, Ana. Bueno, pois, moitísimas grazas. Boa tarde a todas e todos. Benvidos e benvidas á Sala Rosalía de Castro da sede da Diputación de Pontevedra en Vigo. Un lugar que para min é especialmente querido porque sempre que he compartido moitísimos momentos aquí, culturais, artísticos, divulgativos, formativos, síntome como na miña casa. Entrar e estamos aquí como no salón de casa. Espero que sintades o mesmo vos de estar aquí en esta sala, además, rodeada desta exposición de cadros tan fermosa. Ademais, tamén é unha honra e unha responsabilidade representar a presidenta Carmela Silva, porque hoxe non pode estar aquí por temas de axenda. Eu teño a responsabilidade de suplir a súa presencia e dar a benvida a todos e todas. Gostaría moitísimo estar aquí porque compartín xa varias sesións deste proxecto ali eu sentada, ela aquí expoñendo, cada vez que fala a Carmela, o espacio enchese de sabiduría na igualdade. Faltan páxinas o proxecto. Eu penso que faltan enciclopedias, desde aqueles dos volúmenes da labor e da espasa, daqueles que enchían as estanterías con tomos e tomos e tomos, porque a verdade é que descubrir a todas as mulleres que ao longo da historia tiveron unha destacada actividade en diferentes ámbitos culturales, deportivos, políticos, profesionais, é algo que realmente dá mágoa, porque ao final pensas, caramba, eu que tamén estudiei un montón de libros, seguimos vendo que os libros de texto siguen introducindo as mesmas poucas mulleres en algúns campos, Marie Curie e pouco máis, Rosalía de Castro, así, a pinceladas. Ao final, pensas, caramba, a cantidad de mulleres que houbo na historia, que además fixeron cousas tan importantes, tan interesantes, tan vanguardistas, además, nunha época en que as cousas estaban moitísimo máis difíciles que agora, non? Por iso que é moi importante este traballo, este proxecto, que, por favor, ten que ter continuidade, porque non podemos baixar os brazos, ademais agora que estamos nun momento crucial, donde hai certos relatos que queren, non sei, por lo menos frear o ritmo. Penso que as mulleres, e os homes tamén, de xeito cómplice e colaborativo, pero sobre todo as mulleres, as xoves, as mulleres maduras, as aboas, as nais, teñen que facer unha reflexión importante sobre cara a onde queremos ir e non confundirse con relatos que poden parecer moderados ou, non vai cambiar nada, pero sí, pode cambiar. Levamos moito tempo construindo un mundo e loitando por un mundo máis igualitario,
e non pode ser de outro xeito, porque senón o mundo non vai ser, non sei, un mundo xusto, un mundo de progreso e un mundo sostible, porque os retos son tremendos, e senón estamos as mulleres empuxando para que as cousas con sentidiño común e con a perspectiva colectiva de homes e mulleres trazando pois os diferentes ámbitos do progreso e do avance, pois as cousas penso que poden ir a pior, polo menos. Así que moitísimas grazas de verdad por estar aquí, Cristina, por traernos a figura desta muller que falábamos, en pouco tempo, con 29 anos, pois o que fixo é admirable, e nada, desexando escoitar un poquinho máis e coñecela. Gracias. Grazas, Ana. Eu quero, como sempre, dar as grazas á Deputación por abrazar tan xenerosamente este proxecto. É algo que digo en cada faladoiro, pero non quero esquecelo. Aquí faltan páxinas e unha idea que saiu da Cooperativa Cultural O Cable Inglés, que está baseada aquí na cidade de Vigo, e que a Deputación non dubidou un instante en abrazar con todas as súas forzas e con todo o seu equipo, que é maravilloso, empezando aquí por Lucía Moradas, por tú, da igual que sexa comunicación como Departamento de Igualdade e Protocolo, temos moita sorte de contar con este equipo que escoita e que abraza así os proxectos. E sen máis, xa vamos dar paso a Antonina Sanjurjo, que, como sabedes, é unha pioneira do deporte e, ademais, unha significada galeguista. E para mergullarnos na súa historia temos con nós a Cristina. Benvida, Cristina López Villar, que vos vou presentar moi brevemente. Ten infinitos méritos, eu teños aquí resumidos e teño que lelos porque son bastantes, non os memorizo. Cristina López Villar é doutora en Ciencias da Actividade Física e Deporte, licenciouse en Educación Física no ano 98 e actualmente é vicerreitora de Igualdade, Cultura e Deporte na Universidade da Coruña. É profesora tamén na Facultade de Ciencias do Deporte e Educación Física, onde imparte, entre outras, as materias de Teoría da Historia da Actividade Física e o Deporte e Mulleres e Deporte. Anteriormente, Cristina foi profesora na Universidade de Vigo, aquí, e tamén na Universidade de Zaragoza. Forma parte do equipo de investigación Educación, Saúde e Actividade Física, Estudos de Xénero da ESAFEX e da Rede Internacional de Investigación en Historia das Mulleres e o Deporte, coa que participa en diferentes proxectos de investigación. Entre outras publicacións, é autora do libro Pioneiras do Deporte en Galicia, no que se inclúe a historia de María Antonia Sanjurjo Aranaz, a nosa protagonista de hoxe, coñecida popularmente como Antonina Sanjurjo, é considerada a nai do hóquei. Temos aquí familia. El nombre real era María Antonina. María Antonina. Pido disculpas e agradezo a presencia hoxe aquí dunha parte da familia e tamén a corrección. María Antonina Sanjurjo Araná, sí? La tía Toni. Moi ben. Siempre le llamaron Toni. É algo que eu non sabía, pero hoxe creo que vamos, entre Cristina e a familia, vamos a aprender un montón. En todo caso, Antonina, Toni, é un destes referentes que nos faltan e que queremos rescatar e que motivan a existencia desta colección, e é por iso que temos aquí con nós a Cristina, que xa lle dou paso para que nos conte todo. E cando Cristina remate, vamos a abrir un pouquiño o debate a participación da familia, por suposto, porque teredes un montón de cosas interesantes que achegarnos e de quen queira participar. Bueno, pois en primeiro lugar quero dar as gracias a todas vos, primeiro porque co día que facía chovendo eu viña polo camiño pensando
con este día seguro que somos 4 ali na charla, entón estou moi contenta de que estades tantas persoas hoxe comigo acompañándonos. Tamén quero agradecer á Deputación por esta iniciativa tan bonita, que eu creo que ademais se notan as imaxes que está feito con moito cariño, non? Toda as libretas que tedes ali que podedes coller se alguén non as viu naquela mesa, donde hai unha de cada muller do ciclo, e esta de Antonina creo que queda moi bonita, cunha das fotos que me facilitou a familia. Eu quero agradecer, sempre o fago cada vez que teño unha charla, a Santiago García Sanjurjo e a toda a familia, pero en especial a él, porque foi unha das persoas que me axudou moitísimo para poder recabar datos, imaxes sobre Antonina. Tamén as persoas que antes que a min, como María Xosé Queizán, investigaron ou puxeron nas súas novelas algunha destas historias, non? Aurora Marco, todas esas mulleres as que viñamos despois, pois tamén bebimos desas pequenas pistas, non? Que había no Dicionario das Mulleres, nunha novela, e que cando nos achegamos á historia de Antonina, eu pensaba, como é posible que ninguén antes profundizara máis na historia desta muller e todas estas mulleres de Vigo, non? Eu teño 48 anos e xa cheguei un pouquiño regular, non? Porque só puiden entrevistar a 2 mulleres que estaban vivas nese momento. Entón, bueno, pois creo que, como decían antes, é moi importante, non? É moi importante recoller estas historias, transmitilas de xeración en xeración, para que esas historias das mulleres pois non queden agochadas. Vamos a facer unha pequena presentación porque pensábamos que as imaxes tamén son importantes. Gracias á familia, ao Arquivo Pacheco, o que se foi publicando en prensa, pois chegounos certa información que queremos compartir hoxe, e logo pois daremos paso a un pouco tamén de comunicación co auditorio, porque eu creo que hai moitas persoas aquí que poden aportar moita información e anécdotas e incluso pois esa transmisión familiar inda que non sexades familiares directas, seguro que algo escoitachedes nas vosas familias, non? Sobre Antonina Sanjurjo. Nesta imaxe tan bonita, Antonina é a segunda pola vosa dereita. En primeiro lugar está o seu irmán maior e ela era a segunda. E Antonina naceu en Santiago o 6 de xullo de 1910 e era filla de Manuel Sanjurjo Otero e de María Arana Celices. O seu pai tiña a línea ala regional, que seguramente algunhas persoas de aquí recordan, e o seu avó tamén é un home moi coñecido aquí en Vigo, Antonio Sanjurjo Badía, que aínda que era originario de Sada, emigrou e logo pois marchou a Cuba e montou en Vigo unha fundición. Ademais de outras historias que poderíamos contar, que agora pois non veñen ao caso porque nos vamos a centrar na figura de Antonina, e era unha persona moi creativa, con moitas ideas ou habilidades, lle chamaban, e eu creo que algo desa esencia do avó tamén pasou a Antonina. Antonina moi cedo, seguramente que non podedes ver estas letras tan pequeniñas, non importa, é simplemente para dar testemunha das veces que Antonina salía na prensa. Non están aquí todas as imaxes de prensa, pero sí algunhas como para que teñamos constancia de que ela aparecía na prensa. E esta primeira referencia que atopamos é de 1929, e é exactamente cando saca o grado de perito mercantil. Ela ingresa en 1925 na Escola de Comercio de Vigo e no 29 aparece unha noticia que di que a Asociación de Estudiantes Mercantís de Vigo pois ten unha xunta directiva, aparecen aí as persoas que forman parte e María Antonina, Toni, como decían antes, pois é unha das vocais. Ademais,
se lle ve sempre a Antonina como unha implicación en diferentes temas sociais, non? Porque xusto esta asociación de estudiantes vai falar co alcalde para reivindicar melloras no centro de estudios, o sea que é unha muller que sempre está comprometida e moi inquieta intelectualmente. En 1930 tamén saca o grado de profesora mercantil na Escola de Comercio que había en Coruña. En 1931 aparece outra vez na prensa viguesa con un asinando un manifesto de mulleres universitarias que solicitaban o voto para a candidatura galeguista. Esa candidatura estaba formada por Castelao, Paz Andrade, Cabanillas, e ela aparece como unha das asinantes donde tamén se ve xa unha defensa do lugar das mulleres, non? Porque fala da importancia do voto das mulleres. Entón, en todas as noticias que van aparecendo cando ela ten a voz, non? Cando non son un periodista que redacta por ela, imos ver como en distintos momentos aparece esa visión que hoxe diríamos feminista, non? De defensa das mulleres. Esa inquietude intelectual levalle a que cando acaba esos estudios que non podían ir a máis aquí en Galicia, se matricula no Instituto Nacional de Bachillerato Cervantes en Madrid e tamén o curso seguinte en 3 materias da Escola Superior de Comercio e tamén en Dereito. O sea, está ao mesmo tempo combinando estudios de Dereito con estudios na Escola Superior de Comercio. Está unha temporada na residencia de señoritas, pide unha axuda, porque ainda que forma parte dunha familia burguesa, pois eran moitos irmáns, como vimos antes, e naquel momento, bueno, pois a estar estudiando en Madrid pois requería moito esforzo e solicita unha axuda. Non consigue esa axuda en ese momento e volve a Vigo para traballar como axudante da Escola Profesional de Comercio impartindo varias asignaturas. As asignaturas eran Xeografía Xeral, Xeografía Económica Universal, Xeografía de América. Nesa etapa na residencia de señoritas coñece o hóquei, non só o hóquei, sino tamén coñece o tenis e outros deportes, porque o que estaba a acontecer nesta residencia era que convivían estudiantas de diferentes lugares de España con mulleres que viñan de diferentes lugares de Estados Unidos. Tiñan un programa de intercambio e entón rapazas de college, dos que lle chamamos incluso hoxe en día college de Estados Unidos, viñan e traían as súas prácticas deportivas. Entón, estas rapazas que formaban parte dun programa que era o Instituto Internacional de Educación para as Rapazas, era un convenio a través da Junta de Ampliación de Estudios. E así, pois, ela entrou en contacto con ese mundo que logo trouxo para Vigo, porque aquí vemos o primeiro equipo Atlántida de 1932, non sei si se distingue moi ben, pero aquí estaría Antonina, ¿no? Está aquí no medio, e era, como decía a súa irmá María Jesús, unha muller avanzada ao seu tempo, ¿no? As súas ideas, esa visión das mulleres, ver a importancia do deporte para as mulleres, pois fai que sea esa visión tan avanzada. Aquí en Vigo, no ano 1932, dáse a circunstancia de que empezan a xogar, se forma un equipo no club de campo e outro que é o Atlántida que monta Antonina. Aunque hai distintas versións de quen empezou antes, en realidade a iniciativa parece que primeiro foi o club de campo, pero lle chegaron antes os sticks as do Atlántida. Entón, esta anécdota que me contou unha das xogadoras, Cucuta, decía que, bueno, que había que recoñecer, ela xogara no club de campo, e decía, hai que recoñecer que empezaron elas antes, porque antes tiveron os sticks, ¿no?
que ademais aquí non se aprecian como sticks demasiado grandes, pero eu sí que tiven a honra de poder ver un stick dunha destas xogadoras, eran uns sticks enormes, dunha madeira pesada, entón tamén nos dan unha idea, no, de como eran de fortes e como era a maneira de xogar. Aínda que se consideraba o fútbol de señoritas, no? Ou en outros lugares lle chamaban deporte con bastón adecuado para señoritas, en realidade, cando as escoitabas a elas falar do hóckey e do que viviron e como lles interesaba, pois transmitían que realmente tiñan que poñer moita enerxía, as que consideraban boas xogadoras eran as que lle daban forte, e falando con elas tamén se veía que elas eran unhas mulleres pois con carácter e fortes que podemos imaginar aí despois xogando ao hóckey. Neste primeiro equipo, que eu creo que tamén é interesante dar os nomes, no, das rapazas que estaban aquí, estaban Margarita Alonso, María Antonina, como dixemos antes, Glorita López, María Teresa Casanueva, Rosita Canellas, Lolita Santoro, Margarita Mirucha e Gloria Tapias, non, da mesma familia, Tata Morais, Quinocha, Luz Vizcaíno, Carmela Sanjurjo, irmá de Antonina e nai de Santi, que ademais en algún momento foi a capitana do equipo, tamén Tere Sanjurjo, outra irmá, outra Teresa, Jáudenes, Margarita Pardo, Nini, Chicha y Merich. Bueno, estas son como as que primeiro formaron parte deste equipo, que os apelidos seguramente algunhas familias aquí tamén lle sonarán, no? de Vigo. E deste equipo, logo incluso se montou outro equipo tamén relacionado coa Escola de Comercio, que foi o equipo Vértice, que logo veremos outra imaxe. Entón, bueno, a verdade é que Antonina, na prensa xa do momento, se lle consideraba a nai do hóckey galego, e despois do que vamos a contar hoxe, eu creo que sí, no? Que hai que considerala como alma mater, como a persona que realmente puxo moita enerxía para que este deporte fose adiante. Estas son dúas imaxes, a que tedes á esquerda é dun álbum familiar que me facilitaron a familia de Antonina, donde se ve a foto orixinal, e a figura da dereita é do diario As, no? Que ainda está en circulación, pero daquela era unha revista ilustrada, e entón, bueno, ten ese formato que espero que podades ver as persoas que estades por atrás, donde se ve o escudo, o símbolo que tiña o equipo Atlántida. Ademais, así familiarmente tamén lle chamaban o equipo Alondra, ¿no? Porque era como a imaxen que se representa aí. Bueno, por tanto, con esta imaxen o que tamén podemos concluir que non era un fenómeno ese hóckey feminino que se quedase aquí no Faro de Vigo, ¿no? Sino que o As era unha revista a nivel nacional. Esta imaxen que se ve fatal porque dun periódico e está así moi borrosa é unha imaxen da época que estamos a falar, de 1933, cando Emilia Docet consigue ese título de Señorita España, ¿no? Que ahora diríamos Miss España, pois daquela decían Señorita España. Ides a confiar en min e eu vos digo que a segunda pola esquerda é Emilia Docet e que a primeira pola dereita é Antonina Sanjurjo. Entón, un acto que se fixo aquí no Concello, pois, bueno, pois era un homenaxe a Emilia, pero estaba tamén Antonina. E precisamente quería traer esta imaxe polos vínculos, no? De amizade, no? Que había entre diferentes rapazas en esta época, no caso de Emilia, que tamén era unha gran deportista, eran como, representaban todas elas como esa imaxe da muller moderna, no? Deportista, intelectual, con ganas e motivacións para facer diferentes cousas, e no caso de Emilia,
esa imaxe que tedes á esquerda dese momento, ¿no? Miss Galicia es proclamada Miss España, porque antes de señorita España, pois foi Miss Galicia. Estaba vinculado ao Club Marítimo aquí de Vigo e foron precisamente as súas compañeiras e compañeiros do Marítimo que propuxeron que Emilia se presentase a Miss España, que ela parecía que non tiña moito interés, ¿no? Que esas cousas lle daban un pouco de vergonza. E entón, bueno, tamén hai esa outra imaxe no Concello que tamén volve a estar Antonina, que é a primeira outra vez pola dereita, Emilia está no centro, ao lado do alcalde, e elas dúas van ter vínculos co Partido Galeguista, que, bueno, son esa imaxe de mulleres comprometidas, que un pouco, pois, co título que me propuxeron para esta charla, non? Pois, penso que era interesante tamén ver un poquinho máis alá. No caso de Emilia, tiña un familiar, Xosé Núñez Búa, que, bueno, é un representante importante do Partido Galeguista a nivel histórico, que ademais foi concelleiro e vicepresidente da Deputación de Pontevedra en 1936, e o fillo de Emilia, cando eu fun a falar con el, me decía que creía que igual eso de estar no Partido Galeguista lle viña un pouco polo familiar. Eu non o sei, claro que non puiden falar con Emilia, eu creo que era por diferentes motivos, non só polo familiar, que podería ter algo que ver, sino tamén que ela estaba tamén con outras rapazas, como o caso de Antonina, no, que tiñan esas inquietudes intelectuales e que, ademais, nese momento, había moitos partidos en Vigo. Outro día vin aí unha estadística dos partidos que había nos anos 30 en Vigo, e digo, claro, nos parecía que isto de ter poucos partidos ou moitos partidos podía ser mellor ou peor, pero nos 30 en Vigo había un montón de partidos diversos, non? Entón, bueno, son cousas tamén desas inquietudes, da xente moza, de querer aportar, de intentar buscar a súa vía para poder tamén demandar os seus dereitos. Emilia dará un discurso e aparece en distintos mítines, incluso falando en algún mítin, pero vamos a volver a Antonina, que volve a aparecer na prensa como profesora xa da Escola de Comercio acompañando a alumnado a unha excursión a Coruña, e tamén aparece como presidenta de honor da Federación Galega de Hóckey. En 1933 crease esa federación aquí en Vigo, que ademais, bueno, pois Vigo, pois polo que estamos vendo, hai moito do que presumir, non? E nesa federación querían que fora a presidenta, non? A presidenta, pero en inicio ela só quixo ser tesoureira, e logo, tempo máis tarde, lle dan ese recoñecemento de presidenta de honra. Respecto á súa vinculación ao Partido Galeguista, aparece na prensa como bibliotecaria dun grupo que había en Vigo. Eu poño esa imaxe que é desa época e de un pouco o que podía ser un partido, non? Porque non sei se vedes algunha muller, non se ve ningunha, entón estaban, non? As mulleres estaban, pero creo que tamén é interesante poñer en valor a Antonina, porque era a única muller nesa asociación da Escola de Comercio, era a única muller neste grupo galeguista, co cual unha muller tamén que non tiña problema por estar nos espacios masculinos, que creo que eso tamén é moi importante, porque ainda hoxe en día a veces nos botamos para atrás, pois Antonina é un exemplo a seguir. Estas son as actas de inscripción no Partido Galeguista e aparece galeguizado o seu nome, que pon San Xurxo, en vez de San Jurjo, e aparece que se inscribiu no ano 33, incluso o seu enderezo en García Barbón, e, bueno, é constante o que vos decía de aparecer na prensa, porque daba charlas, e entón estas imaxes aluden as dúas á mesma charla, aínda que foi no ano 33, aparece no 34 unha alusión a esa charla novamente,
E aquí tamén vemos un pouco a filosofía ou a forma de entender Antonina a práctica deportiva. Ela decía, e vou ler textual, aínda que estaba en castelán, en orixen, esa noticia de prensa, na participación nos deportes desaparecen moitos prexuicios sociais. Non hai cursis nin elegantes, nin aristócratas nin plebellos, senón simplemente educación e bons ou malos deportistas. Entón, bueno, era máis larga, non, a súa charla, pero eu creo que esta frase recolle moi ben a súa idea e a súa visión, non? Sempre unha visión así aberta e en defensa de moitas causas. Máis imaxes que siguen a aparecer, incluso de que Antonina e incluso máis mulleres, en este caso, igual que cando falamos da asignatura a favor do estatuto, pois aquí sí que aparecen varias mulleres suscribíndose para poñer cartos para unha talla que se chamaba Os Mariñeiros de Bouzas e que querían doala ao Museo Municipal. Entón, bueno, sempre, non? É unha mágoa que non chegaran outro tipo de documentos, porque, como me contaba Santi, hubo un incendio no edificio onde ela vivía e non nos chegaron diarios ou outro tipo de libretas, porque desto pouquiño que nos chega xa vemos que tiña que haber moito máis, que ela era moi inquieta e que tiñan que participar en moitísimas cousas. Entrevistas sobre o hóquei, o primeiro local do Atlántida, que tamén sinto que se vexa tan mal, pero un recorte de prensa, e entón, bueno, están aí tanto rapaces como rapazas, porque o Atlántida tamén tuvo equipo de homes, e un pouco, bueno, o cariño que poñían todas as irmás, non? Que cando facían festas ou algunha celebración, pois todas colaboraban, participaban, e seguro que ese Atlántida que se ve aí no fondo e que é como un escudo, estou segura que igual que as alondras que levaban nos vestidos, seguro que as tiveron que coser e foi cousa delas, que esos pequenos detalles tamén son importantes. A prensa galeguista pois recollía as actividades que facían o Atlántida, a nosa terra só puxen este exemplo, pero hai varios exemplos onde aparecen moi ben polas raparigas do Atlántida. Con ledicia temos ollado como no hóquei o Atlántida de Vigo, que en pouco tempo soupo colocarse a cabeza deste deporte, fixo unha festa rexamente galega, hai pouco, en Osequia, de xogadoras forasteiras. E isto quere decir, e fai referencia a esta imaxen, que en Castrelos, en 1934, cando viñeron unhas xogadoras de Madrid, e se celebraron bailes e cantos, e se vestiron de traxe tradicional, e, bueno, aí están, as que están vestidas son as do Atlántida, as que están como de rúa, son as de Madrid, e vemos atrás tamén os homes vestidos de traxe tradicional. Todas estas vivencias, todas estas vivencias son relatadas na prensa, e as fotos de María Antonina van saindo, incluso hai unha entrevista que lle fai Eduardo Blanco Amor, que me chamou moito a atención, nun periódico que se publica en Argentina, aparece unha entrevista a Antonina por parte de Eduardo Blanco Amor. Ela, con esa inquietude que comentaba antes, cando remata os estudios en Madrid, vendo a oportunidade que se daban becas para ir aos Estados Unidos, pois intenta conseguir esas becas. Vai pedindo, en principio, unhas becas que non chegan, pero logo consigue unha beca para ir no curso 34-35, consigue irse ao Smith College. Esa imaxe pode ser que sea un barco parecido ao Leviatán, ao que ela viaxou no ano 34. E era moi boa estudiante. O profesorado estaba moi contenta con ela ali en Estados Unidos, co cual eu creo que tamén aí debería ter algo desa cabeza moi ben colocada e, ademais,
non sei se altas capacidades, diríamos hoxe, pero en un semestre fixo o que outros facían en un ano, o sea que ou era por querer facelo moi rápido e non perder esa oportunidade, e non darlle gasto á familia, ou realmente igual tiñamos un caso de alguén con altas capacidades que diríamos hoxe. Manda unha nota, manda dúas notas. Manda dúas notas ao Faro de Vigo que lle publican da súa estancia en Estados Unidos. E entón a primeira nota que manda fai alusión ás mulleres, di: América del Norte va a la cabeza del estudio, si vierais sus universidades y el papel tan interesante que en ellas realiza la mujer, quedaríais admirados. Las señoritas se licencian y doctoran en todas las facultades, dando raya al hombre más preparado. Tamén fala dos deportes, o sea que o tema deportivo sempre está moi presente na súa vida, é a súa paixón. Nomea neste mesmo artigo a Gloria Tapias e a Nina Fadrique. No caso de Gloria Tapias tamén é outra muller moi importante aquí en Vigo e no hóckey, porque chegou a xogar coa selección, tamén foi capitana do Atlántida, daría para outro ciclo. Entón, volvendo a Antonina, na segunda noticia que aparece no periódico, eso é só o título, porque a noticia vai de arriba a baixo, e sigue un pouquiño así hacia a dereita. Pois, nesa noticia, fala de que leva 7 meses en Estados Unidos, que está moi contenta, que non se animou antes a sacar estas noticias porque lle parecía que chegar e xa poñerse a escribir que non era moi axeitado porque era como un turista que chega e superficialmente opina sobre ese sitio, entón que esperou e que agora empeza a facer unha comparativa entre as universidades aquí e as universidades alá, e entón fala dos college e se centra no que coñece máis, que é o Smith College que comentaba antes, e entón fala que ten biblioteca, hai museos, ximnasios, campus de deportes, salas de espectáculos, conferencias, e fala tamén outra vez das mulleres, do papel que teñen, que poden estudiar, de como se creou ese colexio, esa universidade que foi creado por unha muller. Da Smith College di que é unha universidade femenina que ten a matrícula máis elevada do mundo e que a compara así con todo o que se podería facer aquí en España, así que eu creo que tamén ela seguramente tiña como intención de chegar aquí e poder traer como todo ese coñecemento e poder aportalo. Aquí vemos unha imaxe dela, alá en Estados Unidos, e ela consigue unha beca que tamén a mí me facía, como un pouco que pensar, ler que alá conseguía becas, era fácil, os profesores apostaban por ela, facían informes conforme merecía esa beca porque era moi estudiosa, e logo chegaba a España a súa solicitude, que la estaba lá, e todo era burocracia, e todo eran problemas, e todo era ela dicindo, a ver, por favor, se me poden contestar esta carta, e digo, moito igual non melloramos en isto, porque ahora que estou aí na administración universitaria, me parece que heredamos esa lentitud nos papeles e todo o que vivimos cando nos chegamos a unha administración. Entón, me facía así como curioso ver algo dos anos 30 que ainda o seguimos arrastrando. Isto, teremos que melloralo. Vai facer un curso tamén de xeoloxía a Black Hills en Dakota do Sur, porque eu creo que ela todo o que veía como interesante intentaba aproveitalo, e logo matricúlase no curso 35-36 na Universidade de Clark, de 7 asignaturas, un seminario, unhas prácticas de laboratorio, clases de debuxo, que isto era o que eloxiaba o profesorado, que ela se matriculaba
en máis asignaturas que o resto do alumnado e as sacaba antes para poder intentar aproveitar todo o máximo posible. En estes momentos que vai como conseguindo novas matrículas, sempre había esa loita coa Junta de Ampliación de Estudios en Madrid para que lle informaran de si realmente aceptaban a súa próloga, si lle iban a chegar os cartos ou non, das becas, da parte de beca, tiña unha parte de beca en Estados Unidos e outra era de España. Entón, había aí sempre esa loita, non? Solicita un máster para facer, o sea, solicita unha prórroga, perdón, para facer un máster degree na Universidade de Clark e ao tempo que se lle aproba finalmente aquí en Madrid que sí, que podía quedarse para facer o máster, empeza a traballar como profesora de español na New Jersey College for Women. Entón, bueno, esa imaxe era un pouco para recoller esa universidade, non? Esta é como traballo a tesina que fixo de máster no seu terceiro ano en Estados Unidos, aínda que a súa idea inicial era vincular a tese a Vigo porque quería facer un estudio sobre a industria pesqueira e os derivados en Vigo, todas as investigadoras creemos que era difícil, non? Desde Estados Unidos estar recopilando esa información e, por tanto, cambiou de tema. Posiblemente tamén por quen lle dirixía o tema, non? Porque un catedrático en Estados Unidos pouco sabería naquel momento de que pasaba en Vigo, co cual, bueno, pois fixo unha tese que defende en 1938 na Escola de Xeografía de Clark sobre as colonias francesas. Este é o catedrático que, xunto ao secretario, sempre mandaba os informes favorables para que ela puidera prorrogar. E, bueno, puxen esa imaxe porque me gustaba tamén que virades a súa asignatura, non? Que a veces as asignaturas tamén dan así, non? Aquí a dereita abaixo é a súa letra, non? E ver esa letra tan redondiña e tan bonita tamén. Aquí é cando remata, é unha imaxe que podemos identificar incluso con hoxe en día, de como son ali os actos de graduación. E, bueno, ali segue a practicar deporte, merca un coche incluso, porque, bueno, pois, eu creo que xa estaba algo familiarizada co tema dos coches por temas de familia, e supoño que ter un coche ali tamén era unha liberdade para desplazarse con máis facilidade. Os equipos que decíamos antes son moitos en Galicia, agora non vamos a contar a historia dos equipos de hockey, pero sí destacar que gracias a Antonina, pois o día da Semana Hispano-Portuguesa, por exemplo, desfilaron os equipos de hockey, e o vértice que decía antes, este equipo que está aquí, e vemos a Emilia Docet, que era moi alta, fixadevos moito máis alta que o resto, e aparece así en todas as fotos, era moi esbelta. Un equipo de Pontevedra con un equipo de Vigo, un equipo de Vilagarcía, o equipo do Club de Campo, Anita Baker, é a que se lle atribuye que, no caso do Club de Campo, que foi a que motivou as súas compañeiras para montar ese equipo. Anita era filla, o sea, era alemana, entonces formaba parte desa colonia de alemáns e ingleses que había na época, e que ela coñecía o hockey porque no seu país de orixe o practicara. Este é un equipo Argos que se fai para xogar un campeonato de España, que é a fusión. Vemos aquí a Gloria Tapias, por exemplo, a Gloria Tapias, a que vos decía que foi moi importante na historia do hockey porque xogou na selección española.
E en este equipo, que era unha fusión do Club de Campo e do Atlántida, pois, como xa era 1936 e logo chegou o alzamento militar, pois tuvo pouco percorrido, non? O Artabro da Coruña, que tamén ten unha historia interesante, o Hispania e o Ícaros de Ferrol. O sea, que vemos un montón de clubs, non? Que nos anos 30, pois, gracias a Antonina, que iban tamén elas peregrinando, por chamarlle de alguma maneira, non? Porque fixeron exhibicións en Ourense, fixeron exhibicións en Lugo, foron a Coruña para animar a outras rapazas para que empezaran a xogar. Por iso hai que darlle ese valor a Antonina, non? De intentar, pois, convencer a moitas rapazas. Tamén hubo un campeonato que se chamaba regional, que era Galicia contra Castela, e tamén aí se uniron diferentes xogadoras de diferentes equipos, e, bueno, levaban a Cruz de Santiago como, non? O emblema que as unía para ese partido. E así son as imaxes daquela época, non? Se lles ve aí correndo, batendo, non? Creo que é interesante velas en acción tamén. No Campeonato de España do 36 que se xogou aquí en Vigo son estas últimas imaxes, co chan totalmente enlamado, como se pode observar, aquelo debía de ser como hoxe que choveu moito, e entón, bueno, pois quedou o chan fatal. Esta foto tan bonita, que é a mesma que temos aquí, é unha foto que conserva a familia, donde aparece a sinatura Toni, non? Porque ela, a familia le chamaba Toni, e creo que a imaxen así, pois, que a reflexa ela, non? Con o peto que levaban de xogar o hóquei, o stick na man, e esa sonrisa así, non? De entusiasta, non? Porque algo que tamén transmite moito da xente que falaba dela ou dos escritos que hai é que era unha persona moi entusiasta. E, bueno, estas historias veñen, como decía Marián ao principio, un pouco deste libro que escribín hai uns anos e que, bueno, tamén agradezco o convite a vir hoxe aquí porque faz cousas, non? Fai anos que fixen o libro e xa era como algo que quedara aí e entón hoxe, pois, estou contenta, non? De poder compartir con vos, pois, estas historias e creo que seguramente aquí hai xente que pode aportar máis cousas das que se contaron. Gracias, Cristina. Gracias, Cristina. Eu, bueno, si, vou avanzar eu con unha pregunta que teño aquí, pero convido, como dixen antes, a que participe quen o desexe. Estaba vendo as fotos de todos estes equipos e estábame lembrando pois dese labor que ti comentabas como de evangelización, non? Do hóquei que las facían. Realmente era un compromiso total porque poñían aí moito esforzo, non? E a miña impresión é que o seu desexo non era únicamente deportivo, non? Que levaban con elas, bueno, pois o desexo de crear espazos para as mulleres, así dunha forma un pouco máis amplia, e poño isto un pouco en relación pois con iso que elas tiñan, bueno, pois que practicaban despois de cada partido, había encontros, non? Había eses momentos de confraternizar coas equipas rivais, que non eran rivais, máis que no campo de xogo e que despois pois era un encontro entre mulleres que compartían moitas cousas, non? Moitas, seguramente, bueno, pois necesidades e non sei, de todo, non? Frustracións, desexos e, bueno, pois eso que creo que hoxe chamamos sororidade, non? Xa o practicaban elas en aquel momento. Non sei, bueno, pois tú que coñeces máis profundamente a historia de Antonina, como percibes, esta é unha impresión miña, non? Que ela era un pouco
bueno, pois eso, que desexaba outro, que avanzase un pouquiño máis depresa, non? Esos espazos de liberdade e de igualdade para as mulleres, e que pensaba que a través do deporte pois, era unha boa forma. Sí, eu creo que non só desde o deporte, tamén desde os estudios, non? Porque hai unha anécdota que me contou a súa irmá pequena, que decía que un día na casa, bueno, o típico nesa época era buscar un bo marido, non? O sea, entón unha visita que tiña a nai lle decía, ai, Dios mío, pero tantas nenas que tes, colocalas a todas, claro, colocalas era, seguro que decía de outra maneira, eu estou facendo así un pouco coloquial, casalas a todas, non? Eran tantas, e entón Antonina, que as estaba escoitando, achegouse e dixo, as mulleres tamén se poden valer por si solas, e logo a nai lle reñiu porque lle parecía que era un acto de mala educación, non? Estaba ela cunha visita, estaban falando desto, e Antonina foi ali a decir que as mulleres tamén se podían valer. Eu creo que eso reflexa moi ben, non, o espírito de Antonina, que eu creo que polo deporte, como decías ti, polos estudios, tiña esa visión de que as mulleres tiñan que ser por elas mismas, non? Un marido tamén pode ser, non? Pero tiñan que ser primeiro por elas mismas. E nesas festas que decías, pois tamén era un momento de compartir que igual só se conserva agora mesmo no rugby, ¿no? Ese terceiro tempo, esa filosofía de que acaba o deporte e seguimos disfrutando e a máis parece que non hai rivais, ¿no? Que nos xuntamos todas e todos, e isto se facía antes, aos inicios do deporte, pasaban en todos os deportes, entón un pouco das festas que hasta eran noticia aquí en Vigo, as festas do Atlántida, pois era unha maneira tamén de honrar, no, o equipo que viña desde lonxe e tratalo ben, e logo as irmás Carmela e a pequena tamén María Jesús e todas, Tere, pois facían aquelas galletas Atlántida, que era pois cociñar, no, para tamén ter aí pois eses coidados que diríamos hoxe, no, ter aí esas galletas tamén como algo especial na festa, co cual, bueno, pois sí que eran homes e mulleres as que se xuntaban nas festas, non? Porque, aunque aos inicios formaban parte das directivas solo mulleres e o crearon como un espacio de máis liberdade, que o dixo algunha das xogadoras en algún momento tamén en algunha entrevista, cando entrevistaron a Anita Baker, pois era pois un espacio realmente pois de afirmación, no? Do que elas querían e como se sentían, aunque tamén había certas diferencias de clase social, ¿no? Entre o Club de Campo e o Atlántida, bueno, había aí matices tamén. Non sei se queres profundizar aí en eses matices. No, simplemente que eran, pues, igual de ideas máis progresistas e avanzadas Antonina, ¿no? E igual o Club do Campo era pues, unha mentalidade máis aristócrata e bueno, pues, diferente, ¿no? O que sí que é certo é que ela non perdía a oportunidade de aproveitar eses terceiros tempos para reivindicar as ideas nas que creía, non? E non se facían de calquera forma eses actos de confraternización, non? Ela levaba aí pois, todo o seu espírito galeguista, bueno, pois, dunha ou doutra forma, non? Pero nos discursos que deixou escritos hai constancia, neses traxes que víamos hai constancia, non? Bueno, no programa festivo que escollían para estas ocasións está claro, bueno, pois o que a ela a movía. O caso é que conseguiron, non? Que fose un auténtico fenómeno social ata o punto de ser un deporte que se cadra pola primeira vez adiantou a versión masculina, non? O sea, era moito máis popular o hockey feminino que masculino, non? Bueno, elas empezaron e logo arrastraron os homes tamén e tampouco pensemos que nesa época era o fenómeno de masas que hoxe en día, o sea, non se pode comparar, non? Para a xente máis moza que non pense que era como hoxe en día o deporte, non? Non ten nada que ver. E logo estaba concentrado pois nunha clase social, non? A xente que tiña que traballar para comer e
e igual, aunque Antonina traballaba tamén, no? Pero nesa idea de clases máis humildes non tiñan acceso ao deporte, no? Entón, bueno, hai tamén un tema de clase social, no? Que se ve claramente na práctica destes inicios do deporte. E esa idea do deporte como algo que eu creo que Antonina veía aí como unha forma de que fora a sociedade máis democrática, no? Eu creo que ela, seguramente, se non morrera tan nova, cando volvese de Estados Unidos, me imagino facendo unha iniciativa parecida que hubo despois en Barcelona, do Club Femení de Sports, donde xa empezaban a entrar mulleres que non eran de clase burguesa, no? Que eran traballadoras e que facían deporte. Podo imaginalo perfectamente que se non morrera, pois que traería aquí a Galicia pois esa idea, no? Porque as súas palabras un pouco reflexan, e seguro polas vivencias que tuvo ali en Estados Unidos, que bueno, que morreu moi noviña, morreu no 39, o sea que cantas cousas nos podemos imaginar que podería facer se non morrera tan nova, no? E recuperando o que decías, efectivamente non era para nada un deporte de masas, pero sí que é certo que aquí en Vigo, bueno, chegou a haber unha certa efervescencia que se traduciu incluso en algunha reseña periodística na que se decía, bueno, pues que por Vigo que se vían sticks por todas partes, non? Xente practicando en praias, en xardíns, e se comparaba pues, en aquel momento con Ámsterdam, ¿no? Despois foi Coruña e logo, bueno, pues, con esa peregrinación que elas facían, pues, xa aí nacían esas outras equipas. E sobre a súa bueno, pues, emigración a Estados Unidos, é verdade, comentábamolo antes, que, bueno, pues que infelizmente marchou moi nova, pero se pensamos no que, bueno, pues no que tería encontrado a súa volta, ou en si tan siquiera podería volver, pois vemos, non, como un montón de cousas que probablemente para Antonina quedarían aí truncadas, non? Un montón de cousas polas que ela loitou toda a súa vida, e que tras o alzamento do 36 pois directamente desapareceron, se prohibiron, non, para as mulleres. Bueno, Antonina sí que volveu, non? É moi enferma de tuberculose. Sí, bueno, estuvo na casa aí diso moi se quería maliña. falar tamén, pero volveu, digamos, Sí, volveu xa pola enfermidade, sí, pola enfermidade, antes do sí. que ela Sí. tería Sí, claro. escollido, non? Sí, volveu porque estaba moi enferma. Unha compañeira escribe a súa nai para decirlle que por favor que vaya, que ela está moi enferma, incluso como dicíndolle que non sabe exactamente a gravedade do que ten e que era importante que fora. Foi a nai con Carmela, se non recordo mal, a recollela, e foi, claro, moi duro, non? Traer unha filla enferma, e logo tamén a súa irmá pequena me decía que na casa era como non se pode molestar, non? O sea, recordaban de como eran nenas, a veces miraban así pola porta, e ela ali, pois, enferma, non? Pasando os seus últimos días, non? E perdona porque creo que me fun, porque me estabas... Estábamos falando, bueno, de que pasaría, que probabilidades co tería deporte. ela de desenvolver todo ese Sí, proxecto perdona. xa nun país claro. que o poña realmente difícil, pois por un non pouco dicir difícil, imposible para as porque mulleres. sí que o sindicato de estudiantes tivo aínda un equipo de hockey en Vigo, sí que, como había tanta afición, sí que a sección femenina de inicio seguiu co deporte, pero había deportes que non se consideraban apropiados para as mulleres, como o fútbol, que a sección femenina sacaba titulares dicindo que o fútbol non era para as mulleres, aunque logo pasaban cousas curiosas, como isto non foi desta investigación, pero bueno, de outra investigación, un equipo de Xermade, en Lugo, nunha aldea moi pequena, non? Daquela sería unha aldeiña moi pequena, pois as rapazas xogaban ao fútbol para sacar cartos para poder irse de excursión coa sección femenina. Entón, había aí como unhas aventuras a veces moi curiosas, non? De
de a sección femenina proíbe o fútbol, pero unhas rapazas, todo así como moi que nadie se entere, claro, non era como xendía, ¿no? Con os móviles, nadie podía sacar unha foto, ni mandar nada por internet, e se ve que o conseguían, ¿no? Que podían xogar así clandestinamente, tamén era algo puntual, ¿no? Xogaban para sacar cartos, puntualmente, para poder ir de excursión coa sección femenina. Entón, bueno, o hockey sí que hubo algún equipo, pero bueno, elas apostaban máis, a sección femenina apostaba máis por prácticas como o baloncesto sí que foi un deporte que impulsaron moito, o balonmán, que claro, a ollos de hoxe nos pode chamar a atención o balonmán, non? Porque hai bastante corpo a corpo, bueno, pois na visión que había naquel momento, o balonmán e o baloncesto si eran axeitados para as mulleres, e outros deportes non, e bueno, pois sobre todo un pouco os discursos máis prohibitivos eran para o fútbol. Antes falabas desa compañeira que entendo que te refires a Sofía Novoa Ortiz, que é outra das mulleres extraordinarias que integran esta colección, a que dedicaremos o capítulo do mes de decembro. Foi ela, non, a que chamou, digamos, pola familia para que fosen a buscar a Antonina. Elas... Era outra... Temos aquí a familia, entón vamos a ter o relato de primeira man. Sí, por favor. Yo he leído una... pude haber alguien antes do New Jersey College for Women, pero mi tía Sofía, como estaba tan grave y ella no quería decirle nada a sus padres, les escribió una carta directa a mis abuelos a Sanjurjo. Y lo que sí conservamos es la explicación a mi madre, porque claro, las familias estaban relacionadas. Un hermano de Sofía se casó con unha hermana de Antonina. Se me permite, vou facer unha breve explicación para que a xente poda entender. Elas coñeceronse na residencia de estudiantes, houve aí unha amizade moi fermosa, logo coincidiron tamén nos Estados Unidos. A amizade foi tanta que as familias chegaron a relacionarse, e creo que, discúlpeme porque non sei o seu nome, Sofía tamén. Sofía Novoa. É precisamente unha descendente, Novoa Sanjurjo, é precisamente unha descendente desta non unión das dúas familias. Simplemente quería aclarar isto para que a xente, bueno, pues entenda ata que punto, bueno, acabaron por relacionarse as dúas familias, non? No, en las últimas cartas, porque yo también me pasé 40 años en Estados Unidos y visité el sitio, el último año lo pasó en un sanatorio antituberculoso que ahora es una residencia para gente mayor, que está en el centro de Metuchen, New Jersey, un edificio precioso. Pero el ir a buscarla fue toda una proeza. Ella, con la que estaba más cerca, era con mi madre, que era la siguiente, y con Carmela. Con Carmela compartía el hockey y todo eso. Mi madre de deporte nunca quiso saber nada. Pero las últimas cartas son enternecedoras, porque mi madre estaba esperando su primer hijo, que nació en febrero, y entonces le mandaban las dos, tanto Sofía como ella, mandándole cosas que no existían en España en aquellos momentos en que no había de nada, pero el ir a buscarla, que fueron a buscarla a finales de abril, y la guerra había terminado el 1 de abril, fue una proeza a la que yo
le doy muchísimo mérito a mi abuela María Aranaz, porque persona más conservadora que ella, en todos los aspectos, no la he conocido en mi vida. Pero ahí se fueron, ella y Carmela, pasaron muchísimas vicisitudes para entrar en Estados Unidos, porque no tenían dinero, tuvieron que arreglar. Hay varias cartas que te demuestran lo que era la situación, y ella se vino enfermísima. Otra anécdota que yo recuerdo, porque mis abuelos lo que hicieron fue alquilar una casa en Lavadores, me parece, pero con el Seijo, con campo, con terreno para que estuviera más. Pero mi madre no podía acercarse a ella porque tenía una bebé, y entonces se tenían que ver a través de la verja. Y eso para mi madre, o sea, me lo contaba años después, fue un trauma, porque creo que a veces hacían trampas, pero no. Ella salía al balcón y mi madre la veía desde abajo. Claro, ademais eu creo que a personalidade de Antonina, que debía ser como unha especie de líder, ¿no? Hoxe en día sería como unha líder, para as súas irmás tamén sería y que como... también tenía unas ganas de conocer a la que era su primera sobrina. Claro, sí, sí. Nunca la dejaron. Y esto fue, llegaron en mayo y ella se murió en octubre. Ya, que llegó. Pois foi unha pena, está claro que a Antonina lle quedaron moitísimas cousas por facer, bueno, unha vida inteira de cousas por facer, fose aquí, fose nos Estados Unidos, fose onde fose. Estamos seguras. Sí, porque estou abrallada, a verdade, por la historia desta muller, porque claro, cando estamos falando de referentes, eu estaba enlazando toda a vida que contaba Cristina e decía, pero eran os anos 20 e tantos, 30, pero eu traslado esta modernidade, penso unha rapaza de agora, pois con ganas de estudiar o que quería, comercio que non era como moi femenino, e despois irse fora como un Erasmus, e despois todas esas notas de prensa, é como se agora unha rapaza fai as crónicas en redes sociais, e despois coidaba a imaxe e o colectivismo. Entón, eu penso que era como unha auténtica influencer de hoxe en día. Non, que se queremos, non sei, explicar ás nenas de hoxe eso de faltan páxinas e mira que mulleres tan estupendas tivemos, non son exemplos como antigos que dicen, bueno, pero sí, interesante, pero que muller máis, pois eso, non máis dos anos 20, non, é que é todo como moi trasladable á época actual. Eu estaba pensando no Erasmus, nas redes sociais, en todo eso, non? E a verdade é que é unha maravilla, pois é unha mágoa que morrera tan xoven e que non podera seguir loitando e desenvolvendo toda a súa capacidade e todo o seu talento. De feito, a xenerosidade da familia, non, de trasladarnos toda a historia e que se pudera trasladar a un libro e que os compañeiros tamén de educación física poñan en valor estas historias, fai que, claro, despois de un tempo que eu non volvín a buscar a Antonina polas redes, non? Me metín a mirar e vin un instituto facendo aí un traballo precioso con un vídeo, con uns sticks de plástico, pero da igual, coas fotos de Antonina e postas, vin pois un montón tamén de notas de prensa, non, que máis actualizadas, non, recollendo un pouco a memoria de Antonina, co cual algo tamén que para mí é unha satisfacción e creo que forma parte deste proxecto, non, e que cando rescatamos estas mulleres, logo damos pé a que se fagan moitas iniciativas desde o punto de vista didáctico, desde o punto de vista da prensa, non, para poder poñer en valor esas mulleres que estando tan agochadas, como me parecía a min, non, tan agochadas para difundir entre a poboación de Vigo e que Vigo non as esqueza, non sei, a Deputación, pois igual,
igual no futuro pois fai unha exposición, no, sobre estas figuras ou igual, quen sabe, o meu soño é que houbera un museo sobre as mulleres deportistas desta época, no? Entón, bueno, creo que ese traballo tamén é un pouco de todas as persoas, no? De non deixar que morran estas historias, de trasladalas, como vexo así moitas persoas maiores, pois aos netos e as netas, se os temos, ou sobriños, e a xente moza, pois tamén trasladalas a xente que coñecemos, no? Creo que ese boca a boca é moi importante. Cando Santi algunha vez me levou incluso no seu coche para coñecer a esas dúas xogadoras que quedaba, era todo como non había nin digitalizados os arquivos. Entón eu chegaba aos arquivos, tiña que preguntar: tedes algo sobre mulleres e deporte? A resposta automática sempre era no, aquí non hai nada. E eu decía, bueno, igual unhas fotos dunhas mulleres en bicicleta, igual tiña como que intentar, no, rascar aí un pouco, porque algo sempre aparecía, no? Aquelas mulleres que tiñan certa posición social, pois algunhas andaban en bicicleta, algunhas incluso conduciron coches, tiñan unha pista de tenis igual no pazo da súa familia, pero toda esa historia estaba aí como agochada e eu creo que é importante pois que quede, no? Que quede aí de alguna maneira tamén non só para a familia, que xa coñecían a historia, e a veces incluso non, porque como anécdota vos contarei que, por exemplo, o fillo de Emilia Docet, cando fun falar con el, moitísima da historia da súa nai non a coñecía. Eu lle preguntaba por cousas que vira na prensa e acabei dándolle un dossier de prensa porque me parecía increíble, ¿no? Que a veces nas familias pasa isto un pouco tamén polo que decías ti da ditadura, que se estiveches implicada en algunhas cousas non queres contar nada, non lle transmites aos teus fillos, no? Eso como un borrón, porque viches cousas que son lamentables, e entón tamén atopar, no? Familias que a veces non coñecen ben a súa propia historia. Entón, aquí as avoas e os avós que conten as historias da súa familia, que seguro que todas e todos temos historias interesantes a transmitir. Hai que recuperar as historias, hai que rescatar capítulos e hai que poñer no seu sitio a toda esta xenealoxía feminina, non? Que un pouco nos roubaron. Estabas agora falando e eu estaba me acordando do caso da familia de Sofía, que tamén cando chega a guerra queiman un montón de documentación por medo. Creo que foi o pai de Sofía. Ela. E ela tamén. Ela tamén. Na Casa do Globo, que era onde vivía. Na Casa do Globo. No, el 19 de julio. Iso, esa é a historia. Lo que pudieron. Pues hay, mi abuelo, Novoa Barros, era el presidente de la Asociación Republicana Socialista. Y la única foto que hay de Pablo Iglesias en Vigo está tomada en la calle del Príncipe y están mi abuelo, Heráclito Botana, mi abuelo y Pablo Iglesias. Esa foto la quemaron, pero tenemos unos parientes en Nueva York que se la habían mandado y a través de esa se volvió a recuperar y ahora esa foto está en la Enciclopedia Gallega. Sí, cierto. Pero se había quemado. Bueno, mi abuelo siempre fue republicano federal, que se carteó con todo, bueno, con todo el mundo, todo eso. Lo único que nos que consideraron que no era peligroso fueron las cartas que tenía con Gatós, que han aparecido recientemente. Pero las demás... Por iso temos moito traballo e nada fácil, pero hai que seguir desenterrando. Eu quero aproveitar para agradecer unha vez máis a presencia da familia e tamén a súa participación, e non sei se alguén máis da familia nos quere aportar algunha cousa,
contar algunha anécdota, algo que, bueno, que vos gustaría compartir con Unha nós. cosa pequena, que aparte que non Po- falas. Pode coller o micrófono, gracias. Antes, unha é que a tía María Antonina, cando estaba de axudante aquí en Vigo, cando marchou outra vez a Madrid, marchou porque non lle deron a cátedra, porque se a deron un home e non se a deron por ser muller. É unha fonte oral de miña nai. E despois, outra cousa, de que a forza que tiña María Antonina en todas as súas irmáns, as 4 primeiras estudiaron as 4 comercio. Que en Vigo unha familia de tantas mulleres e que todas estudiaron e todas estuveron traballando. Como se chama? Conchita Sanjurjo, a segunda, foi a primeira muller que entrou a traballar na Caixa de Aforros. E todo eso era... Con 18 anos. E o que era raro que unha familia todas de 13, 11 mulleres e 2 homes, todas as 5 primeiras estudaran todos comercio, que eso non se veía. E eu creo que moito era a influencia de María Antonina. Agora, Y la influencia se siguió viviendo. Yo nací 13 años después de su muerte. Pero hay María Antoninas, pues la hermana mayor de los González de Sanjurjo. O sea, non ten nada que ver con ela. No, pero se En llamaba... Valía, en Valía. No, pero se llamaba María Antonina. Por ella, Se llamaba por ella. Chamarse. Mi hermana, que nació poco antes de morir María Antonina, se llama María de la Concepción Sofía, por la abuela, Antonina. Y yo tengo una hermana que ya no es hermana mía, que se llama María Antonina. Y para nosotros su presencia está siempre. E eu quero engadir o tema do deporte, porque para min tamén foi moi curioso atoparme cos fillos, non? Ou os sobriños, ou a irmá pequena que non fixo ela deporte, pero a pasión coa que falan de deporte. Santi, que está aquí, tamén foi xogador de hóquei. E seu pai, e un primo, non? Bueno, é como que ela transmitiu aí tamén ese amor polo deporte que o tiña a súa irmá pequena, no? Que ainda sendo moi maior me decía que lle encantaba ver o deporte na televisión, no? Entón creo que tamén esa labor que a veces non nos paramos a pensar das mulleres, non? De tamén de transmisoras a veces, non? Dese amor polo deporte, inda que non sea xogadora, o sea, igual pois tiveches unha irmá que era un referente e ti yo transmites aos teus fillos, non? E iso tamén creo que é algo que se ve moi ben nesta familia. Yo lo que pienso es que eso se cortó de raíz al final de la guerra civil. Yo recuerdo hablar con mi madre diciendo, pero qué libertad tenía, eso se iba en autobús. Y por ejemplo, mi hermana, que es más de su generación, o sea, hay menos diferencia con la menor de las Sanjurjo en edad que la que me lleva a mí, tuvo una educación totalmente tradicional. O sea, todo eso de organizar excursiones en autobús que se tenían que quedar por la noche en algún sitio para enfrentarse, eso en mis tiempos no existía. hai alguén máis da Yo quería familia que hacer una quere. pregunta a Cristina, no Sí, quería contar. sí, por favor. Bueno, tú hablabas de lo que está ya diciendo Sofía, ¿no? Dicho de otra manera, sin quitarle ni la más mínimo mérito a Antonina, estabas hablando de los años de la República. Y la República ayudó muchísimo a la mujer y a la libertad y a todas estas cosas, eso lo sabemos todos, ¿no? Entonces, dijiste después, hablaste de que en Cataluña sí siguió habiendo, porque en Vigo desde luego es asombroso, como habiendo esa cantidad de equipos y de pasión por el hockey. Mi madre que era del otro equipo, del aristócrata, como dijiste tú, que yo creo que de aristócratas no tenían nada. El presidente, el que fundó el Club de Campo, era una conservera, o sea que mucha aristocracia no tenía, tenía dinero, que es otra cosa. Pero bueno, eso es aparte.
cómo de repente desapareció. Y no es de repente, es a raíz de que se acaba un mundo y empieza otro, el mundo del franquismo, ¿no? Entonces tenía curiosidad por saber por qué en Cataluña se conservó todo eso. Igual non me expliquei ben, non se conservou, pasou como no resto de España, que todas as iniciativas que había previas de deporte cambiaron e pasaron a máis da sección femenina, pero sí que hubo ali un club, pero antes da dictadura, que tiña esa filosofía, e entón eu me refería a que Antonina seguramente, se non houbera dictadura, por suposto, no, que houbera traído como esas ideas para avanzar aí. E cando falaba do club de campo, como, non, claro, elas non eran da aristocracia, pero había entre a burguesía, no? Había... Con perdón, Antonio Sanjurjo Abadía era mucho más conocido que el fundador del club de campo. No. Es que a mí toda alta burguesía. era toda alta burguesía, sí. Pero el club de campo no era más aristocrático, sí, pues porque se lo creía. Bueno, temos aquí distintas visións que xa darían para outro faladoiro e que é moi interesante, pero que eu creo que se cadra xa debullamos, bueno, abondo sobre a vida de Antonina. Eu convido ao público a escoitar o podcast, que non o escoitase, aí, bueno, está narrado moito máis brevemente e sen tantos detalles moi bonitos que descubrimos hoxe, pero está narrada a vida de Antonina. Igual que este faladoiro de hoxe tamén será publicado, o sea que quedará aí como a nosa particular homenaxe e bueno, e a partir de agora pois todo ese traballo inxente que tivo que facer Cristina para desenterrar as historias destas mulleres e que eu quero agradecerlle, pois as que veñan atrás pois xa o terán un poquinho máis fácil, non? Porque terán o seu libro, porque terán este podcast, porque terán esta sesión, este faladoiro que poderán encontrar e escoitar e ver en internet. E na web da Deputación, ademais do faladoiro e desta sesión de hoxe, tamén está un pequeno roteiro autoguiado por uns, bueno, puntos da traxectoria vital de Antonina circunscritos á provincia de Pontevedra, bueno, pois para que quen teña curiosidade e quen teña ganas de facelo. Eu quero dar as grazas a Ana Mejías, por supostísimo a Cristina pola súa xenerosidade, compartir hoxe aquí con nós todo o seu traballo de investigación, todas esas imaxes, dar as grazas á familia porque participou nesa investigación e tamén vivo hoxe aquí a compartir tamén de forma moi xenerosa todas estas achegas con nós. As grazas ao público, por suposto. E remato convidando a quen lle apeteza pois ao noso próximo faladoiro no mes de xullo, o día 6, xoves, temos a sesión dedicada a María Viñals, unha figura moi interesante tamén, está aquí na nosa imaxe, e vamos a facela, por suposto, no Castelo de Soutomayor, que foi o castelón de la naceu e que marcou pois unha parte trascendental da súa vida. Xoves 6 de xullo, sobre as 7 da tarde, a quen lle apeteza, ali vos esperamos. Nada máis, moitísimas gracias.